Xa se procedeu ao saneamento, pintado e instalación de canalóns de recollida de pluviais na fachada principal, polo que os traballos no exterior da Praza de Abastos céntranse agora nun dos laterais do edificio. Nunha das fachadas laterais e na fachada principal, pois prácticamente xa se levaron a cabo eses traballos de acondicionamento da fachada, pintado e colocacións de canalóns de recollida de augas pluviais e demais. Agora estáse traballando na fachada lateral exterior e na posterior. De xeito paralelo estáse a avanzar na reforma do interior, unha actuación máis complexa, posto que se realiza mantendo a actividade habitual da praza co obxectivo de interferir o menos posible no traballo dos praceiros. A este respecto, o alcalde quixo agradecer a comprensión dos traballadores, que se verán compensados unha vez finalicen as obras cun espazo moito máis moderno e dinámico. Unha vez que esa remodelación este feita, teóricamente van a ter uns puestos con as mellores condicións, unha praza actualizada, enclavada dentro do casco histórico, e o que se busca con esta reforma é darlle un maior dinamismo, darlle un uso vinculado fundamentalmente a establecementos de hostelería nunha parte desos puestos que surdan como consecuencia desta reforma, e esos puestos pois o que buscamos é que atraigan xente á Praza de Abastos, que ademais pois entendemos que as actividades que logo se podan promover tamén dende o Concello ou dende outras entidades, tipo exaltacións do produto típico ou degustacións ou show cooking ou outras exposicións ou exhibicións que se podan facer ali, tendo en conta que vai a xurdir un espacio amplio, un espacio encadrado dentro do casco histórico que entendemos que pode reforzar e complementar a oferta de hostelería que ten Noia no seu término municipal. O proxecto, que estará concluído a principios do próximo ano, supón un investimento de máis de 1 millón de euros.